Bos días, queridos alumnos. Quero que vexades esta presentación que vos vou a ir comentando para que vos guiedes para a realización dos traballos, vale? Mirade, o primeiro que temos que ter en conta é acordarnos de poñer o título do traballo, vale? Os traballos de sociais que falamos esta semana, por exemplo, un dos traballos era sobre Napoleón, pois o título é Napoleón, vale? Na mesma folla do título, na parte de abaixo, cunha letriña máis pequeniña, acordádevos de poñer quen é o autor, o sea, o voso nome, cal é o curso, o sea, sexto de primaria, cal é a asignatura, neste caso, Ciencias Sociais, e quen é o profesor, neste caso, son eu, vale? Isto é moi importante porque así, cando eu teña que corrixir os traballos, sei quen o fai e sei a que asignatura corresponde, vale? O traballo en sí comeza na segunda folla donde temos que poñer un índice, vale? Que é un índice? Un índice simplemente é indicar en orden as cousas que poñemos no traballo. Neste caso, cada unha das partes, vale, serían postas no índice. Por exemplo, un índice tipo sería 1, introducción, 2, desarrollo, 3, conclusión, 4, opinión personal, 5, bibliografía. Vale, ese sería un índice. A partir de aí faríamos o traballo. O traballo xa vos expliquei o outro día. O tema que collades tedes que buscar en varias fontes, é dicir, ler varios libros ou buscar en varias páxinas web información en varias páxinas sempre, non coller a información da primeira páxina que atopedes, sobre todo se é Wikipedia. Non quero que copiedes o que pon Wikipedia, non se trata de eso, vale? Entón, o traballo tería unha pequena introducción onde explicaríades que é o tema, dúas ou tres cousiñas ou dous ou tres datos, vale? Por exemplo, se é o traballo dun autor, como nos toca neste caso sobre Goya, pois decir que Goya é un pintor, de que século é e por que foi importante, vale? A partir de aí, desarrollamos o traballo, que son as cuestións principais que atopedes sobre as cousas que vos mandei buscar. E ao final de todo, facedes unha pequena conclusión e dades unha pequena opinión, vale? A duración do traballo ten que ser a que vos queirades. Eu, evidentemente, que máis me traballe, pois máis o vou a valorar, vale? Pero non por ser moi longo, un traballo é mellor. Moitas veces traballos cortiños son mellores que traballos longos. Evidentemente, o mínimo que pretendo é que me enchades dos temas que vos dei outro día, que me enchades unha folliña, vale? Ao final do traballo, acordádevos, importantísimo, a bibliografía. A bibliografía é unha lista das páxinas web ou dos libros que consultastes para buscar a información, vale? E acordádevos, vos poño aquí por escrito para que non vos olvidedes, non me vale copiar de Wikipedia ou copiar solo dunha páxina, porque así non aprendemos, vale? O que quero é que leades información de varias páxinas e aprendades sobre os temas que vos mandei. Vale, para a próxima semana, se tedes calquer dúbida do traballo, resolvereinas en clase. Xa algún alumno me preguntou dúbidas, por exemplo, que dúbidas vos poden surxir? Pois como fago para buscar información do tema que me deches? Pois enseño vos eu a buscar información da mellor maneira, vale? Ou como estructuro, teño que poñer puntos e aparte entre a introducción e o desarrollo? Pois sí, evidentemente, vale? Ou que podo poñer na opinión personal, vale? Preguntádeme todo o que necesitedes. Veña, a disfrutar, que é do que se trata, e a aprender sobre todo, Un saudiño a todos.